esconde la mar. Moi boas a todos, xente. Benvidos ao primeiro vídeo desta cuarta tempada de O Radar. E como estáis vendo en pantalla, especial Osa do Mar, porque vamos a facer unha crónica, pero con moitísimo detalle do que foi este 10º aniversario do magnífico festival que ten lugar en Burela. Moi boa xente, que tal, como estamos? Xa en pantalla, xa listos e preparados, totalmente vestidos co camisetón que sacaron 10º aniversario a xente de Fanto Fantini, organizadores deste magnífico festival. E eu, como dicía, voume poñer moi nervioso en algún momento, me parece a min. Vamos a falar do que foi este festival, este 10º aniversario do Osa do Mar. Xa vos adianto, é probable que este vídeo sexa longo, co cal, xente, sentádevos, collede palomitas, collede unha cerveza, auga, Coca-Cola, un café, un té, o que queirades, e preparadevos para disfrutar sentindo o que se viviu en Burela este pasado fin de semana. É obligatorio e necesario comezar polo concerto de Bernal que tivo lugar o xoves no Rincón, espectacular sitio de Burela na playa da Marosa, xustamente o sitio onde a primeira edición do Osa do Mar tivo lugar. E, joder, que concertazo se marcaron, que sitio tan bonito, pena do mal tempo, que chovía, estaba aí con frío e demais, pero que sitio tan bonito e que lugar tan bo para poder disfrutar de concertos. Bernal, xente, eu cheguei, creo que era a cuarta, quinta canción, me dixeron, ainda foi longuiño o concerto, ainda tiveron unhas cuantas máis, e me pareceu un grupo a ter moi en conta, sonaron moito mellor do que me sonaron en Spotify, e, oye, estiveron o día seguinte, 2 días despois, perdón, en Oviedo, xa estiveran aquí na Coruña, e é un grupo a ter moi en conta que, sen dúbida, nesta cuarta tempada vamos a seguir moi de cerca aquí dende Rincón de Daniel. Estás contenta, estás feliz, está lloviendo, igual que aquí. Estás contenta, estás feliz, odias el metro, igual que aquí. O Venres, pasamos o Venres, e para pasar o Venres, xente, vamos a ver xa en pantalla para que entendades e eu non me perda tamén os horarios do que foi este 10º aniversario do Osa do Mar. Un festival que ademais comezou, digamos que con algo moi especial, porque tivo lugar, vou coller o libro, porque así o podedes ver, tivo lugar a presentación do libro Galicia Musicalidade de Noel Turbulencias e Victoria. Un libro do cal xa falamos aquí, hai vídeos, tedes moitísimas cousas na canle e nos directos de Twitch tamén falamos. Un libro que presentamos na Moncloa, un sitio espectacular cunha decoración mariñeira increíble, un sitio único. Xente, se ides a Burela de turismo, pasade pola Moncloa porque ides a flipar. Foi unha presentación, estivemos Noel Turbulencias máis eu funlle facendo preguntas, o público tamén interviu. Por certo, a xente de Bernal que interviu aí cunha pregunta moi top, preguntando, ollo a isto, xente, unha pregunta sobre os selos e sobre as discográficas que hai aquí en Galicia. Comigo foi unha presentación, eu creo sinceramente que foi bastante interesante, tiña medo de ser un coñazo. De feito, comecei falando tartamudeando porque, claro, para mí é moi fácil agora falar aquí, decir tonterías, porque non vexo os que estáis ao outro lado, pero aí sí que vi a xente e foi como un pouco certo nervio, certo problemática a hora de falar, pero creo que salvamos moi guai. Noel deu unhas respostas increíbles, tratamos temas bastante interesantes e creo que de verdade foi unha cousa moi interesante de ver. Pero, sen dúbida, o máis interesante que tivo lugar na Moncloa
foi a grabación do programa especial Osa do Mar de O Fallado Podcast. Un programa no que tiveron unha redeira, no que tiveron unha das integrantes de Batuco Tabanca, unha muller que fai 40 anos, se non me equivoco, ou algo máis, chegou a Burela co seu marido dende Cabo Verde e contaron historias, contaron como chegaron a integrante de Batuco Tabanca, que me olvidei ahora mismo o nome, disculpas, como chegou ali, como foi a acollida por parte do pobo. A redeira explicou a realidade dunha profesión e dunhas mulleres que son todo un exemplo e son moi necesarias para o funcionamento do traballo que se fai no mar. E despois desto tivo lugar tamén unha charla con futuro alcalde e Noel Turbulencias, que tamén estivo participando nese podcast. E de verdade, xente, cando o publiquen, ide a velo porque merece moito a pena. Igual que merece moito a pena, xa están publicando algúns reels, algúns vídeos no seu Instagram. Hai un con conversas con Tanxugueiras, con Capital Boscov, con Las Petunias tamén. E id a velo a súa conta de Instagram, porque de verdade que estas rapazas, eu sempre o dixen, son o mellor podcast despois de ver un programa en directo. O reafirmo, e despois de ver o seu contido en redes, e que son para ter moi, moi en conta. A música comezou xa pola tarde, xa nos trasladamos de a Moncloa, nos trasladamos para a Praza do Concello, para o recinto principal, onde, como novidade este ano, había dous escenarios. Un escenario principal moitísimo mellor que o do ano pasado, cunha carpa por se chovía, por se facía mal tempo, e un escenario secundario moito máis pequechiño, pero moi resultón, perfecto para as agrupacións que ali iban a tocar, e sen dúbida, xa o dixen ali, o dixen moitas veces, o puxen en redes, o repetirei, era un salto moi necesario para o festival, un salto de calidad, un salto que permite ter máis grupos e ser máis dinámico todo o que ali pasa, pero que non fai que se perda un pouco a identidade deste festival, porque sigue sendo nun recinto pequeno, non pasan ao macro recinto, non perden de agora meter a 50.000 personas, e foi como ese salto de calidad, pero que diste, vale, saltaron, aumentaron a súa calidad, pero manteñen esa esencia tan característica e tan boa do Osa do Mar. Comezou a música, xente, comezou o festival, comezou a jarana cas mulleres, cas rapazas de Jordana B. Tiveron un complicado papel de abrir, porque abrir un festival é complicado, é moi difícil, porque non deixa ser ese primeiro grupo que toca cando a xente todavía está entrando, cando a xente todavía non ten o corpo así musical, non ten ganas de bailar ou está como moi frío. E ademais para elas tamén era un pouco difícil porque era a segunda vez que tocaba en Galicia, posiblemente para parte do público podía ser esa agrupación que era un pouco máis descoñecida, pero o certo é que había moitos fans de Jordana B, e ademais, xente, foi un bolo no cal demostraron que teñen moi rodado o seu concerto, teñen moi rodado o que fan, demostraron un poderío, unha diversión, gran dosis de reivindicación totalmente necesaria nos escenarios, unhas musicazas da hostia, a voz de María increíble, é unha banda que, xente, o sea, podo asegurar polo que máis quero, que é a miña fillada que a teño aquí tatuada no brazo, que se vos coincide que Jordana B actúa nunha sala das vosas cidades, nun festival, ou podedes ir a algún sitio, van a ser os cartos mellor invertidos da vosa vida, porque, como digo, o seu show é unha cousa única e irrepetible, e eu estou desexando que pronto poidan vir a unha sala aquí na Coruña, en Santiago, en Vigo, me dá igual, e poder ver un bolo delas, porque ademais son majísimas, o sea, son majísimas. Falei un pouquiño con cada unha delas, moi pouquiño, pero bueno, mola ver a xente tan maja e tan divertida, e oye, xente, moi, moi guai. Despois chegou, como vedes aí, o turno estrenando o escenario secundario, o escenario máis pequeno, foi a actuación de Basquiat. E teño que dicir que é unha actuación que eu tiña moitas ganas. Basquiat estivo por aquí pola canle, podes buscar nos vídeos anteriores porque falamos con el.
foi un concerto moi divertido, foi un concerto no que a xente estivo moi metida, Basquiat e de Burela, xogaba na casa, e iso sen dúbida é moi sinxelo, tiña os seus amigos ali, e queres que non, pois axuda, pero a min noteille, como é lóxico, non, unha falta de rodaje, un pouco de bueno, de dicir, vale, se nota que precisa de máis escenarios, precisa de máis concertos para que todo vaya máis fluido, para que todo vaya máis rodado, para que todo sexa máis perfecto, pero coño, o mismo que digo isto, non entendades isto como unha crítica negativa, porque realmente isto que vos estou a contar é algo moi positivo, porque sí, notouse falta de rodaje, notouse que era dos seus primeiros bolos tochos, pero sin embargo a súa actuación non fixo que a xente marchase, a súa actuación non foi aburrida e a súa actuación non foi destas que diste, joder, para poñerme isto non me poñas nada. Non, ao contrario, mereceu moito a pena, oxalá en próximas edicións o podamos ver outra vez no Oso do Mar e oxalá outros festivales, outras salas, outros lugares decidan contar con ele e coa súa equipa porque, xente, aquí hai futuro, aquí hai un talento increíble. Con insultos, morir juntos era el plan, pero la mayor lealtad está en todo mi grupo. La de magia ni trucos, yo mismo soy mi impulso, el que lo escrito impuso. De mis temas no divulgo, antes de punto. Para las crudas pegan más que nada, yo no soy un turbo. Cuando van en mi fe, entre vales y checks, cogí el reloj de Dani y el tiempo. Como estades vendo, estou falando rápido, moi rápido, porque tampouco quero tardar 50.000 horas neste vídeo, pero tamén estades vendo que van aparecendo algúns vídeos, van aparecendo algunhas imaxes, porque non o dixen ao comezo, o tiña que ter dito ao comezo, este vídeo tamén me apetece facelo porque quero que vexades pois, esas imaxes dos concertos, dende atrás dos escenarios, dende diante, escoitedes un pouquiño de cada canción, aínda que seguramente YouTube, por temas copyright, faga que este vídeo non este moi presente, pero bueno, eu quería que fose unha crónica ben completa e non só que eu falase, senón que ademais teñades pois pequenas pinceladas de como sonou, de como se viu, sempre tendo en conta que os vídeos, xente, están gravados con móvil e non sempre van a reflexar a absoluta realidade do que ali se viviu. A música deste venres, a música desta primeira xornada do 10º aniversario do Oso do Mar continuou con Mondra e o que para min, polo menos dos que eu lle vin, había xente ali que repetía o mismo, un dos seus mellores, senón mellor concerto de a gira que está a levar por toda a xeografía galega. Mondra é un artista que agora mismo, digamos que está nun punto moi alto, é un artista que xa ten moita visibilidade, está en moitos festivais, pero, sin embargo, eu teño a sensación, e eu falaba ali con Noel e con máis xente, non, que non chegou todavía a explotar ao punto que debería ou que todos creemos que vai explotar, pero que ten un show moi hipnótico. Ten un show que, é certo, comentaba Olga, Olguita de Twitter, que placer estar con ele, con Javi, que sí, pode recordar, non, a un pouco a Rodrigo Cuevas, e de feito Rodrigo Cuevas, unha das cousas boas que vai ter, e o legado que vai ter non só a súa música, senón abrir o camiño para que outras propostas teñen un pouco esa aura tradicional e moderna que ten Rodrigo, pero que Mondra, joder, xente, é un show no que é imposible non estar mirando para el, ten un corpo de baile que o fai absolutamente increíble, dúas persoas que o acompañan en formato banda que tocan dunha maneira moi top, el canta increíble e, joder, mola porque é desas situacións que fixeron que empezou o festival moi guai con Jordana B, Basquiat deixou o nivel tamén nun punto correcto e Mondra fixo que as pulsacións, o baile, empezase a xente a bailar dunha forma que era increíble e, oye, aplausos e un aperto moi grande para Mondra e a súa equipa porque o seu é un show de altura e un show de ser cabeza de cartel en moitos lugares. Acá
pulsacións baixaron con Jaunes, baixaron considerablemente porque digamos que Jaunes ao final ten un estilo de música moito máis tranquilo, escenario secundario no que estivo, pero foi un show cheo de guitarreo, un show noventero moi interesante. Mira, posiblemente dicía de Jordanave que era do menos coñecido, Jaunes estou seguro que era a menos coñecida de todo o cartel, e sin embargo, pois igual, mantivo o nivel e quedei con ganas de máis. Sí que é certo que, oye, me molaría vela en sala, me molaría ver o seu show en sala, sexa ela con guitarra ou sexa ca súa banda, pero, oye, un concerto moi interesante e un acerto e un aplauso enorme para a xente do Oso do Mar de Fanto Fantini por apostar por nomes como o de Jaunes. E xente, Jaunes, pero é que despois chegou a locura. Despois, si como Ondas de desatou o baile, con grande amor e amigos, aquelo foi xa unha cousa absolutamente bestial. Un show que comezou nuno de forma magnífica porque foi reflexando pouco a pouco a evolución do seu proxecto. Empezou el solo, despois entrou María, despois foi aí como un relevo que entrou tamén a xente de Basquea, tamén entraron aí a cantar, despois entrou Clara e xa a partir de aí se desatou todo a locura, pasaron cousas absolutamente increíbles, saliron ao escenario xente, por favor, de talla de nivel como Jacobo Naya de la Moda, estivo Muchachito Bombo Infierno, estiveron Pipiolas, subiu Xama de Rapans, subiu a cantar Lucía Hidalgo, preguntaban uno no concerto onde está Lucía Hidalgo, e Lucía Hidalgo apareceu ao pouco no escenario. 2 horas, 2 tremendas horazas, xente, 2 tremendas horazas de concerto, 2 horas de locura e 2 horas de colabos únicas e exclusivas que só se van a dar aí. Sí, poderán subir con Pipiolas outras veces, con Muchachito poderá ver outra vez, Xama poderá subir, pero é que da forma na que se viviu nesta ocasión en Burela, no Oso do Mar, non se vai a volver a vivir nunca. Teño moi claro, e a día de hoxe estamos a xoves, estou grabando isto xoves, rematando de gravar este vídeo, pasaron xa 4 días, pasarán un mes, e creo que nin Nuno, nin a súa equipa, nin a xente que estábamos ali, nin a organización, nin ninguna persona que puido disfrutar aquelo, vamos a ser realmente conscientes da locura que ali se viviu, porque aquelo foi moi top. O sea, aquelo, a grandeza do que ali se viviu é totalmente inexplicable. E a reacción da xente con eses colabos, de verdade, o sea, moi top, moi top. Eses colabos moi top e claro, en Amor y Compañía para celebrarlo.
Grande Amore, vivimos esos colabos, vivimos esos momentos, acabades de ver algún aquí ahora mismo en pantalla, e despois chegou o turno de futuro alcalde. Aplausos, novamente, para a organización pola hora na que puxeron a futuro alcalde, porque Fer e Marisa Laparato recolleron de forma increíble esa locura e ese nivel de éxtasis que había ali na Praza do Concello e deron un bolo máis que correcto, un bo bolo, porque ademais souberonse adaptar a esa locura e ademais, xente, nos regalaron xunto con Galician Army e Grande Amore a interpretación en directo do tema Personajes, que joder, mola moito ver no show de Futuro Alcalde como se dan tamén estas colabos únicas e especiais para unha noite que estaba sendo totalmente apoteósica. Como si fuéramos frases, mi puto caso, como siempre, único que busca, mi adolescente, se bueno entero que recomprando, el puto diablo que va todo lado, el violento que saca la maripa, el surfista que quiere ser artista, deja de soñar con una vida de artista, deja de soñar con una vida tranquila, eres como a ti, no me aguantan 3 días, de un día se paga un da cocaína, mejor de menos ser con esos gilipollas cada vez que los beso. No me gusta gente se perfuma blanco. Me chupando mal y vamos celebrando. ¡Vamos ahí! ¡Más arriba! Botella que no me acuerdo. Hagan y sus templos modernos. Salgo de los años celebrando. Otra noche así no aguanto. Peleo con peña que no me acuerdo. Hagan y sus templos modernos. Salgo de los años celebrando. Otra noche así no aguanto. A apoteosis continuou con The Rapans e o seu bolo, os de Muros, todo o que se diga deles quédase corto, xa teñen un show tan rodado que dá igual onde toquen, dá igual a hora, sexa primeira hora, mediodía, noite, madrugada, dá igual, o seu é tremendo, teñen a súa máquina del bon rollo moi engrasada e foi moi guai. Ademais, houve unha colabo especial totalmente inesperada, que foi, subiuse Mondra a cantar con eles e joder, é que parecía que todos os artistas sabían perfectamente, eran conscientes do aniversario, da data, de que era a primeira xornada e nos regalaron cousas tan especiais como esta que vos estou comentando, que, oi, mola, porque claro, subiu María Galdón é unha maravilla, e sempre é un acerto que este, pero claro, despois sube Mondra que non o esperas e é como, vale, gracias rapaces por facer isto e porque podamos vivir isto en Burela. Solo día lo que volverá. Con esas ganas que perdí, te abandono mi suerte. Cuando era menos fuerte, cuando quería verte. ¡Soy buena! Después de tiempo que no bailo contento, contestado el silencio, pensando. O peche desta primeira xornada chegou da man de Rapariga DJ, unha sesión moi top, unha sesión chea de temazos, e a min xa me dixeran que Rapariga DJ pinchaba moi ben, e o certo é que non é que pinche ben, é que pincha de maravilla, e agora entendo porque hai xente que vai a onde pincha ela e porque está en tantos lugares pinchando, e que guai poder tela disfrutado neste 10º aniversario do Osa do Mar.
Que cantidade de xente, como acabades de ver, como acabades de escoitar, de locura se viviu na primeira xornada. Voume relaxar un pouquiño, vou baixar un pouco a intensidade deste vídeo resumo, desta crónica do Oso do Mar, para falarvos da sesión vermú e o acerto que sempre será esta sesión vermú, non vermú, vermú, porque é a demostración de que a organización vai, por un lado, correcto, apostando por música local, apostando por música fusión, apostando por proxectos pouco vistos en festivales, e ademais un aplauso e admiración para a xente do pobo, para os asistentes ao festival, porque se nota que disfrutan de música e lles gusta descubrir e escoitar cousas non tan habituais, porque a sesión Vermú correu ao cargo de Batuco Tabanca e a banda crioula e de Soleá Morente. Hai no cartel, porque collín este cartel porque son tonto, sale Travis Bers, que era a que iba a estar originalmente, pero finalmente, como digo, foi Soleá Morente. Batuco Tabanca e a banda crioula, talento local, talento que con músicas de fora traídas aquí a Galicia para ensinarnos a súa cultura dende esta terra. E Soleá Morente ensinándonos a súa cultura, ese flamenco fusión pop tan bo que a verdade é que tiña ganas de vela, pero a súa posta en escena foi moitísimo mellor e ollo, porque había moita xente que se sabía as cancións e había moita xente gozando moitísimo sabendo o que ali estaba a pasar. ¿Para qué te sirve ser tan lista si ni siquiera eres capaz de seguir el ritmo? Muchas gracias, ahora sí. Muchísimo, tío. A acción, xente, pasou á tarde aos que son seguramente os concertos máis especiais. Sí, o de Grande Amore, dirás ti, Daniel, dixeches que o de Grande Amore foi especial. Xa, pero é que o que vos vou contar agora é moi especial polo lugar onde ten lugar, valga a redundancia, polo sitio onde se celebra, porque é de acceso gratuito e porque, nesta ocasión, creo que o que pasou ali demostra que eso ten que seguir e, sen dúbida, é dos mellores acertos da xente do Osa do Mar. Porque Luis Fercam, Grileiras e Las Petunias estiveron actuando no Barco Museo. Actuación pola tarde de acceso gratuito e que foron unha auténtica locura. Luis Fercam desplegou todo o seu poderío vocal, demostrou por que unha das voces máis interesantes que hai agora mesmo, un dos cantautores máis top, polo menos para min, así o digo, porque o quero moitísimo, me parece máis unha persona majísima e absolutamente increíble. E o de Luis Fercam foi desos shows nos que un ten moita fe na música. Un ten moita fe na música porque el cantou, a xente acercouse ao Barco Museo e a xente estaba calada. A xente estaba escoitando o que estaba pasando sobre o barco. E cando había que cantar, a xente cantaba, pero cando era un momento máis íntimo, a xente estaba en silencio. E iso é moi complicado de conseguir. E só se consigue, hai moitos factores. Se a voz é moi boa, se o artista o está facendo ben, pero sobre todo porque o público é respetuoso e, joder, que guai que exista xente así, porque aparte, como digo, era acceso gratuito, había unha barra ao lado, a xente podía estar bebendo, falando cos colegas, e non, os que querían falar estaban lonxe do sitio e os que estaban diante estaban disfrutando do que ali pasaba. Puedo contar y cerca al cielo, bailándole a una flor. Que por ese baile puedo jurarme el cuello, me rompo hasta la
Con mi voz y con mi piel, parece que pierdes la cabeza. Acerto e aplauso para a presencia de grileiras, para a presencia das pandereteiras, porque o Osa do Mar, unha cousa boa que non o dixo ao principio, pero que creo que é un aplauso e un acerto moi grande. Cantos acertos fai esta xente, por certo, verdad? Que é xuntar talento que xa está consolidado, talento local, talento que está despegando, talento difícil de ver en escenarios de Galicia e, sobre todo, saber darlle o espacio e a importancia que ten para a música tradicional e que ven o fan as grileiras, xente que guai estivo o seu bolo encima do barco museo. O último dos tres bolos dos últimos concertos destes barcos museos foi o de Las Petunias e, joder, é complicado dicir que foi o que pasou con elas, porque foi un bolo en certa maneira caótico, creo que é necesario contalo, pero dentro dese caos estivo a elegancia e o bo do que ali pasou, porque notouse que non era un caos de non saber exactamente o que facer, sino que era como un caos de inocencia, de un proxecto que está comezando, que está dando os seus pasos, e moi ben resolto o caos. O sea, non foi un caos que obligase a xente a irse, sino que foi un caos que creo que deixou a xente, ao público, con ganas de volver a velas e de disfrutalas nunha sala de outra forma, un formato un pouco máis íntimo, máis recollido, pero oye, estivo guai e creo que a maioría da xente que ali estivo apreciou correctamente o que estaba a pasar no escenario. Noite a cargo, xente, noite a cargo de Tanxugueiras abrindo o escenario Vibramau, ese escenario principal. Que cantidade de nenos e de nenas que estaban ali presentes para disfrutar do seu concerto, que cantidade de xente xa enchendo o recinto dende primeira hora, dende as 9, primeiro concerto, e estaba prácticamente cheo. Eu era a primeira vez que as vía neste formato con banda, con batería, con guitarra, con o corpo de baile, e que ben lle senta este novo volta á súa música, estas novas versións de algúns temas, ese terra moito máis roqueiro, ese guitarreo, ese batería potente, que ben lle senta estas mulleres e que ben souberon non quedarse no que funcionaba, senón reinventarse para sonar todavía mellor e acercarse desta maneira a moito máis público. Quero contaros unha cosa que pasou no escenario, porque un pouco máis tarde delas actuar, no escenario non, perdón, no backstage, porque un pouco máis tarde delas actuar, comezaron a sacarse fotos con nenos e nenas. Xente de organización foi pasando a grupiños de nenos e de nenas que esperaban pacientemente a sacarse as fotos e estiveron, non sei, eu creo que 40, 50 minutos, e non exaxero, sacándose fotos con todos, cunha sonrisa, con boa cara, bailando entre medias. Dixéronlles, oye, paramos xa, e elas non, que pase ata o último neno, e de verdade, aí se ve a grandeza do grupo e non solo en encher un recinto. Será
vos a enseñar por aquí, que teño por aquí, este setlist especial, o setlist de Fonso, do cantante de Capital Bosco, que foron os que colleron o testigo e tiñan o bo e ao mesmo tempo o complicado de actuar entre Tanxugueiras e Iván Ferreiro, porque corrían o risco, é certo, que sería unha hora moi boa. Era unha hora boísima, porque estás entre dos cabezas de cartel, pero corrían o risco de que a xente salise fora a cenar, estivese nas barras pedindo, estivese falando cos colegas como, guau, mira, este que tal, eu quero ver a Tanxugueiras, quero ver a Iván Ferreiro, e que pudese ser un fracaso, non pola súa parte, senón en canto ao público. Nada máis lonxe da realidade. Capital Bosco, que houve xente que comprou o abono única e exclusivamente por eles. Xente que foi dende Vigo, o sea, Vigo, Burela, vale? O sea, máis ou menos, ten o mapa de Galicia, Vigo, Burela, horas e horas de coche solo para velos a eles. Despois disfrutaron, creo que sí, de outros concertos, pero a súa motivación de comprar o abono era para ver a Capital Bosco. Fixeron un bolazo. Fixeron un bolazo increíble. Creo que o que mellor lles vin de principio a fin, no que estiveron máis a tope, saliu cousas a cantar Edimburgo con eles, todos os membros da banda estaban a tope, estaban moi disfrutones, notábaselle que estaban pasando ben e ademais a xente cantando, moita xente cantando todos os seus temas. E eso a min como fan absoluto e como número 1 do seu club de fans emocionoume e alegroume de sobremanera porque, joder, mola moito que lles pase isto. E eu digo, para min o ano que ven teñen que estar no escenario principal e se non o ano que ven porque van sacar disco ou porque sale nova música ou polo que sexa, ano 2026 ten que estar Capital Bosco, escenario principal do Osa do Mar, sí ou sí, e non admito discusión posible. Si ya no es un tierra donde se estaba sembrado, no tiene idea motivo. Te encuentro nerviosa, parece que ya te echó de un lugar. Piensas que es grande de adversidades, uno de fatalidades, tienes cero posibilidades de avanzar. Despois chegou xente o bolo de Iván Ferreiro e aquí un servidor que vos fala chorou coma un neno pequeno. Chorei como un neno pequeno básica e exclusivamente porque eu o vira por primeira vez no Fui de Villalba fai uns meses, pero aquí poder ver o seu bolo dende diante e dende detrás do escenario, dende un lado, sentir a música de outra maneira, simplemente escoitando a música, non sentindo se falaba alguén ou non, senón escoitando temas que me fan chorar na casa, chorei ali, derrumbeime varias veces, pero escoitar, por exemplo, o Turnedo Abrazado, a xente da organización, a Diego, que o quero moitísimo, a Jairo, foi increíble, e despois, xente, saquei unha foto con el, pude sacar unha foto con el, falar uns minutiños, foi moi amable. Eu teño que dicirvos que eu tiña un medo increíble de que non fose toxo, pero si que ao final, oye, non deixas que acabas de actuar e tal, podía non querer, falou tamén ca xente, sen ningún tipo de problema, e iso para min me alegrou moitísimo. Foi, xa digo, para min o bolo de Capital Bosco foi increíble, o vou lembrar sempre, pero é que o bolo de Iván Ferreiro para min vai a ser difícil de superar, porque joder, que nivelón se marcou aquí o señor cunha banda que é absolutamente increíble, repasando temas antigos, repasando temas novos, un setlist absolutamente increíble, o público a tope, notábase que o público quería ver a Iván Ferreiro, e foi moi guai, foi moi top, para min foi, xa digo, unha locura, creo que vou tardar en olvidar o que ali vivín, e de feito así está
que estou vendo vídeos que vais subindo Life Forever, ou vexo os meus vídeos, ou vídeos que está subindo a xente en redes, e choro. Volvo a chorar, volveme a salir lágrimas nos ollos, porque foi moi emocionante. De Medio Quiñón teño que recoñecer que non vin o seu bolo, foi cando acabou Iván Ferreiro, estaba ali detrás, tomando unhas cervezas, falando con Iván, esperando para a foto e demais, e non vin, escoitei un pouco de Medio Quiñón, pido disculpas, pido moitas disculpas a Medio Quiñón por non ter visto o seu show, pero non vou a mentir, non vos vou a contar agora e dicir que maravilla, nin nada, sei que xente que os veu din que moi guai, eu non o vin, entón pedir perdón por non ter visto o bolo, foi o único bolo que non vin nada deles, pero oxalá en próximas edicións ou en próximos festas ou lugares poida velos. E despois, xente, foi o turno de Capital, oxalá Capital Bosco salindo outra vez, foi o turno de Calavento. Posiblemente o de Calavento foi o bolo que máis patas arriba puxo o recinto, porque a mí me sorprendeu moitísimo como dúas personas, como Alex Turón e Joan Delgado, poden encher de tal maneira ele solo un escenario e facer sentir, se ti non escoitabas, pensabas que había máis xente no escenario, porque un sonido brutal, potentísimo, as voz molaba moitísimo en directo, o público a tope, foi deses bolos nos que eu tiña ganas, tiña medo, pensaba que igual non me iban a gustar, pero sin embargo salín dali sendo o fan absoluto de Calavento, porque o seu foi de outro nivel.
outro nivel, xente, o peche. E aquí vamos a poñernos en grande, porque pecharon os meus queridísimos Grande Oso. Grande Oso que teñen, pa min, das sesións máis divertidas, que as sesións nas que saben ler moito mellor que nadie o que como está o público, que poñerlles que non para que a xente este arriba. Teño que dicirlles que hubo un momento, porque, claro, teño que dicir non, eu subín ao escenario. Volvín a subir outro ano máis a bailar, a facer o normal, o gilipollas, o asqueroso, no escenario, aí con meus movimientos. Vou a juntar un vídeo agora, pero teño que dicirlles, oye, que hubo un momento que eu mandei baixar a xente e vos cortachesme o asunto. E a xente quedou como, oye, pero bueno, a xente fíxome caso, baixou a xente, culpa súa. Pero moi guai a súa sesión, moi divertida como sempre, o peche perfecto para o festival e un peche que ademais, xente, houbo unha pedida de man ali en directo sobre o escenario que, oye, joder, sen dúbida xa estaba sendo momentazos de colaboracións que vos veño contando e pechar, rematar, ca pedida de mano e co alcalde de Vigo sonando por detrás, viva Vigo, creo que nin os protagonistas nin o resto de xente que estábamos ali o vamos a olvidar nunca, e estou segurísimo que unha pedida de man durante o Osa do Mar sen dúbida vai facer que este matrimonio sexa exitoso. E dende aquí, aparte son majísimos, que os coñecín aí e falei con eles estes días e son moi majos, un bico para eles, se vedes esto, moita sorte e vémonos no próximo Osa do Mar, porque, oye, merecedes todo o mellor, porque foi moi bonito o voso momento e foi moi bonito e será moi bonito a vosa vida xuntos. Boa, que moñas me acabo de poñer agora mismo. Esto foi o Osa do Mar, o que foron venres e sábado, porque o domingo tivo lugar, como vedes aí abaixo, cantiños, que a presencia de Arumiños, de Blood Skeleton, de colectivo Os Castros, de Critters, de Corda e de Ursi Maris. 6 agrupacións, distintos estilos, da Contorna, da Lido Burela e da Contorna, de Foz tamén había, un poquinho de por ali, que me parece todo un acerto. O ano pasado fixeron, tocaron no Chan, este ano os puideron subir ao escenario principal, os nenos e nenas estaban a topísimo, estaban emocionados, había moita xente disfrutando, moitas familias, moito público, porque era de acceso gratuito. Isto é un aplauso isto é un acerto, isto é un acerto tamén moi grande da xente do Osa do Mar, porque, joder, mola que lles dean esta visibilidade, non esta presencia, estas agrupacións, porque faz partícipe ao pueblo, faz partícipe ás escolas de música, faz partícipe a toda a Contorna, e, oye, quen sabe, si dentro destes 6 nomes que vos dixen que estaban ali nos cantiños, non teñamos algún grupo que en próximas edicións pode estar xa non só nos cantiños, sino tamén na programación do Osa do Mar baixo abono. Dende aquí, eu teño un nome segurísimo que van a estar próximamente no Osa do Mar no 20º aniversario ou no 30º aniversario, como son Blood Skeleton, 3 rapaces que se os vedes no escenario, sobre todo o cantante, o batera son un fan de Blood Skeleton, son
absolutamente increíbles. Non quero, xente, rematar esta videocrónica, este primeiro vídeo oficial da cuarta tempada aquí en Rincón da Nera, aquí no YouTube, sen ensinarvos esta absoluta preciosidade, esta peza feita a man no Obradoiro de Cerámica da Fundación Eu Son, unha fundación que traballa pola integración laboral das persoas con discapacidade intelectual. Foi moi bonito o momento no que me aderon, gracias a toda a organización por terme dado un a min. Vouna poñer aquí no setup e vouna guardar como ouro en paño. Gracias de verdade a Eu Son Cerámica, aquí tedes para que vexades, vai quedar na descripción do vídeo as súas redes sociales, e foi, joder, o broche perfecto, nunca mellor dito, para este 10º aniversario e para a miña presencia ali en Burela. Agradecer a toda a xente que estivo ali, a toda a xente que coñecín, toda a xente que a cal pasei moi bons días, moi boas noites e moi boas tardes ali, moi bons momentos cantando, disfrutando da música, disfrutando dos postconcertos, disfrutando dunha visita o venres pola mañán tamén á zona de Sargadelos. Gracias a toda a xente que estivo involucrada, gracias á organización. O dixen o ano pasado, o Oso do Mar para min tiña un lugar no meu corazón, era un festival o cal vou a ir sí ou sí, por riba de todo, por riba de calquera circunstancia, e este ano, xente, o Oso do Mar xa non é que ocupa un lugar do meu corazón, e que ocupa todo o meu corazón. Estamos a xoves, rematando este vídeo, teño unha resaca emocional que flipades. Viva o Oso do Mar, viva Fanto Fantini, viva Burela e viva a música e os festivales e a xente como a que ali se concentra no seu fin de semana. Así que, xente, vémonos nesta nova tempada, en todos os vídeos que vexamos aquí, pero sobre todo, o ano que ven, 2025, estaremos en Burela. Oye, cuidado, que non o dixen, porque cun vídeo moi top, cun vídeo espectacular de Live Forever, que crack de persona, anunciaron a nova edición, porque sí, o sea, digo, vamos a ver no 2025, porque vai haber nova edición, que a presencia de Ortiga, de Pipiolas, de Repión e de Mujeres sacaron abonos a 25 euros durante 24 horas, un día de promoción, estaba tirado, a xente empezou a comprar en masa, non sei as cifras exactas, pero sei que xa vai un número, joder, considerable para ser 24 en 24 horas e quedar tanto tempo, e solo con estos nomes. O momento de anunciar, eu alucinei, porque había nomes que eu non sabía, o sea, cando os vin, digo, hostia, a mí me molaba moitísimo, pero é que a gran parte do público dali moloulles tanto ou máis que a min, porque tremendos gritos con cada unha das aparicións no escenario que se viu ali, ese vídeo que vos vou poñer agora aquí tamén para que vexades vos, feito por Live Forever. Así que, xente, agora, sí que sí, despedimos esta videocrónica do Oso do Mar. Espero que a disfrutarades. Se estiveches ali, poñedeme nos comentarios que vos pareceu o festival, cousas boas ou cousas malas, para que así a organización pois poda cambiar aquelo que non estivo tan ben. Pero, xente, estivechedes ou non, dá igual, porque no 2025 todos en Burela, todos no 11 aniversario do Oso do Mar, todos disfrutando da boa música e do mellor ambiente que ali se vive. Un bico e gracias.